Tiña 5 anos cando estallou a guerra. A primeira cousa que sentimos foi un bombardeo tremendo e aviós polo aire que nunca tal vira. Asusteime tanto que recordo moi ben aquel día. A profesora mandounos para a casa e encontrei a manifestación pola estrada. Viñan todos os da Bazán. Viñan cantando unha canción que aínda recordo hoxe. Non queremos unha reina puta ni tampouco un rei Borbón, queremos un buen presidente que gobierne mejor a nación. Vivín uns días moi asustada. Era pequeniña, pero tiña que seguir indo á escola. E como tiña que ir sola a miña nai, facíame a roupa de cor vermello. Así víame ao lonxe. Quedaba a comer na casa da profesora e pola tarde miña mai pendente de min. Ao pouco tempo estallou o polvorín de Ferrol, outro susto. Recordo que as familiares e amistades que tiñamos en Ferrol apareceron todas na casa. Non había sitio para todos. Os maiores dormían polo chan e para comer non se cabía en ningún sitio. Teño moitos recordos daquela época. Non se podía abrir a boca. Ibas presa por nada. Se vías os escapados non podías decir que os viches. Recordo que un veciño encontrou no medio dunha bouza da súa propiedade o escondite dos escapados. Decideu contarllo á Guardia Civil e esa mesma noite os escapados chamaron a todos os veciños, incluídos os rapaces, e o fillo do señor que os denunciou e deronlle 2 tiros. Miña tía, ao sentir os tiros como lle viñeron a buscar o fillo, deulle un ataque de nervios que tiña a cabeza virada cara atrás, case de todo, e foi a Guardia Civil que estaba ali ao lado a que lle deu os primeiros auxilios. Eran tempos complicados. Recordo tamén que ao lado da miña casa había unha familia moi pobreña, a que tiña moitos fillos. Miñas tías recolleron un de meses. Cando estallou a guerra tiña 17 anos. E chamarono que se incorporara e escapou para o monte. Ali estivo 32 meses. Cando podía viña a casa vernos. Matáronlle varios compañeiros e aínda cheganos un día a noticia que os mataran todos, e entre eles Bollo, que así se chamaba. E claro, un desgusto tremendo, pero pola noite apareceu Bollo na casa e miña nai caeu desmaiada e o único que quedou con vida foi el. E así pasaron un tempo escapado, pero na vida hai persoas boas e malas, e un veciño denunciouno para cobrar 200 míseras pesetas, e claro, levaron-no preso e un día tivo a oportunidade de escapou, tirouse ao mar, pero vírono e matárono no mar. Pero despois disto vivín unha infancia bastante feliz, iso que non tiña ningún xoguete de ningunha clase. Buscábamos calquera cousa para xogar. Tocoume vivir o tempo da miseria, pero hasta os 20 anos fun moi feliz. Teño 3 irmás. Despois empezou outro capítulo da miña vida. Casei e tiven 2 fillos homes e empezouseme a complicar a vida. Marchou o marido para fora ao Brasil e ali non tiña ningún valor a moneda. Estivo 10 anos fora e cando volveu complicáronseme máis as cousas e separámonos. Pasei no fatal. Tiña solo 40 anos e era como se me acabara a vida. Pero cando cheguei aos 65 cambiou a vida totalmente. Os meus fillos xa estaban casados e situados
e eu empecé a vivir de novo. Apúntome a todas as excursións e balnearios, cursos de manualidades, cursos de ordenadora, con 77 anos, hasta que me ocorreu recordar as miñas pegadas na memoria da muller. Nacín nunha familia pobre e ao mesmo tempo humilde, aló polo ano 1957, un 6 de xullo, ás 11 da mañá, según me contou miña nai. Aos 5 anos empecei na escola da parroquia de Ferreira, do concello de San Sadurniño. Daquela tiñamos unha mestra para as nenas e un mestre para os nenos. No tempo que fun á escola non era moi boa estudiante que digamos, pero fun indo cos demais. Era zurda e naqueles tempos non estaba moi ben visto. Tiven mestras que non lle daban importancia, pero outras sí. Cando tiña uns 12 anos cambiáronme de mestra e tróixome polo camiño da amargura. Deulle por levarme a contraria e non me deixaba facer nada coa man esquerda. Cada vez que me veía coller o lápiz coa esquerda, pegábame nos dedos para que o collera coa dereita. Naqueles 2 anos que me faltaban para acabar a escola, paseino moi mal, pois a parte de pegarme quedábame sempre sin recreo, pois case todos os días me collía facendo algo coa esquerda. Por culpa desa mestra, collín tal complexo que cando saín da escola, aos 14 anos non me quixen ir estudiar, dábame vergoña por ser zurda. Tamén quería que fora a aprender a coser, e cal ainda era peor, pois collía a agulla e a teseira coa man esquerda, e para min era un problema. Hoxe escribo coa man dereita, pero coser e cortar ainda o fago coa man esquerda. Agora non se lle dá esa importancia, é o mesmo que sexas destro que zurdo, pero para min foi un verdadeiro problema. Naquel tempo, entre outras labranzas, botábase o trigo, sementábase no mes de novembro e segábase no mes de San Xoán. Facíanse os chamados mollos e logo poñíanse nas medotas. Iso facíase nos terreos e deixábase ata o mes de agosto, que daquela levábase para as eiras que estaban ao lado das casas. Limpábanse ben limpas e logo empezábase a mallar polas casas. Uns veciños axudaban aos outros. Empezaban pola mañá e acababan case de noite. E así día tras día ata que se acababa de mallar toda a parroquia. Antiguamente tiñan 3 máquinas para mallar. Un motor que se enganchaba na máquina de mallar e unha limpadora para limpar o trigo. Para levar as máquinas dunha casa para outra tiraban por elas coas vacas. Os homes eran os que facían os chamados palleiros e as mulleres tocábanlle sacar o trigo da malladora, leválo para a limpadora e logo para as casas. Cando chegaba a mediodía xantábase na casa onde se mallaba e a merenda tamén se facía onde se encontraba. Chegaba a noite e cada un para a súa casa, onde lles esperaba máis traballo, pois todas tiñan animales para manter. O trigo deixábase secar uns meses e logo había que limpalo, usando as chamadas cribas, que con elas separábase as malezas, que entre outras estaba o caruncho, que era moi malo para o trigo, poñía o moi negro. Cando xa estaba limpo, íase levando ao muíño en sacos para facer o pan. Daquela había uns muiños polas parroquias en parcela con outros veciños. Cada un ía o día que lle tocaba, pois tiñan posto unha data para cada veciño. Cocíase na casa. Case todos cocían unha vez á semana. Facíase moi bon pan e non había panadeiros.
todo o mundo tiña un forno na casa para cocer. Despois, anos máis adiante, fixeron unha máquina máis moderna. Era dunha peza sola, enganchábase nun trator e xa mallaba e máis limpaba o trigo. Xa non facía falta tanta xente, agora xa hai máquinas moito máis modernas que xa fan todo elas, segan, mallan e limpan o trigo. E xa non fai falta máis que unha persoa, xa que non se fan tampouco os palleiros, que xa se fan pagas. Hoxe xa é todo moito máis moderno. E a muiñeira moe, moe, e a muiñeira moerá, e a muiñeira embarca, embarca, e a muiñeira embarcará. A cola enriba naquela peneira, anda un galo e unha pita cega. O galo canta, a pita berra, isto é o demo que anda na terra. A cola enriba no monte da Iacha, estaba unha bella arrastrando a ferracha, e a cola embaixo no río do Allo. Queda bon bello movendo o ferrallo. E a muiñeira moe, moe, e a muiñeira moerá, e a muiñeira embarca, embarca, e a muiñeira embarcará. E a muiñeira moe, moe, e a muiñeira moerá, e a muiñeira embarca, embarca, e a muiñeira embarcará. E a muiñeira moe, moe, e a muiñeira moerá, e a muiñeira embarca, embarca. Rebuscando nun baúl. Corría o ano 1877 e no seo dunha familia pobre naceu unha nena loira de ollos azuis. Puñéronlle de nome María Xosé, aínda que todos lle chamaban Maripepa. Naquel tempo case ningunha muller ía á escola, por iso ela nunca soubo ler nin escribir. Copiaba as letras pero non sabía o que dicía, mais non era parva, rebulía de ignorancias. Xa cando tiña 10 anos, mandaron a levar a bola á casa dun tío, pois antes cambiábase así o día que se cocía o pan. Ía por un carreiro e deixou ali a bola metida nun saco de enxeo. Apartouse un anaco para mexar e cando volveu o saco tamén estaba mexado. Seguiu o camiño e entregou a bola sen dicir nada. Á volta lembrou o sitio e sentouse ali. De súpeto apareceu un can, que resultou ser un lobo. Pero iso ela ignorou. Seguiu para a casa e aquel can seguiu-na de preto. Ao chegar á casa xa era a noitinha. Pecharon a porta, entón o lobo viu. Daquela quedou muda de medo. Decatouse que fora o seu compañeiro e ela non o recoñecera. Logo que foi moi grandiña, levaron-na de criada aos seus padriños e traballaba solo pola comida. Un día iba con feixe de leña para cantar o forno de cocer o pan e tropezouse cun rapaz. Deulle moita vergoña que a mirara como ia vestida. Pousou o feixe para xuntar uns anacos de picote que tiña por saia. Sin pensar, o mozo preguntoulle como se chamaba. Ela, toda roiva, díxolle, e seguiu falando con ela, pois gustaballe a rapariga. Pero ela estaba tan coutada que non atinaba a respostar. Daquela el propúxolle vela outro día, pero ela mandoulle falar cos amos, e así o fixo. De seguida tuvo permiso para cortexala. De camiño a conquistou e casaron. Levouna para a súa casa, pois el tiña mellor vida. Sempre se entenderon moi ben, tiveron 16 fillos. Sempre foron moi unidos, aínda que tiñan distintos caracteres. Pois el era moi serio e ela moi alegre. A Xosé, que así era o seu nome, non lle gustaban as farradas, pero pola contra a Maripepa sí. Entón vía ben que ela se divertise e mandáballe que fora e el quedaba cos cativos. Maripepa ía ás roldas cos seus irmáns. Tiña unha irmá que se chamaba Antona. Era grande, fea e cantaba moi mal. Nunca tivo noivo, por tanto nunca casou, pero era moi ocurrente e por ríase dela mesma. Era rústica de pura cepa. Os sobrinhos mandaban a cantar
porque a eles facíalles gracia. Entón cantaba esta canción: Si quieres mandar recuerdos para el infierno, mándalos por mi suegra que está muriendo. Cuando allí llegue el aviso, te mandan el corazón para que le hagas un guiso. Esta nena loira era a miña avoa, que lle transmiteu estas lembranzas á miña nai, a cal me transmiteu a min. Todo o que saibas traspasa aos rapaces, aunque parece que cai nun saco sin fondo. Non é así, eles sempre collen moito. Eu son descendente desta lenda, chámame María Consuelo. Nacín fai 63 anos nun lugar onde vivo, son da Coruxa, Igrexa Feita, San Sadurniño. Como podedes comprobar, sempre fun moi aguda para buscar as miñas raíces. En honra a elas, fixen este relato con moito deleite. E para rematar, un poema. Camiñante, non hai camiño, faise camiño ao andar. Este camiño é moi longo se o comenzas a buscar. Cada persona é un mundo, cada mundo é unha historia. Cada historia está viva se a conservas na memoria. Longos carreiros trepados, lonxanas vivencias e fazañas, quedan tecidas na vida como tecen as arañas. As pegadas que aquí quedan nunca se deben borrar. Para os que veñan despois sempre as poidan atopar. Pensando na terra canto o que me fala conciencia. Pensando na terra canto o que me fala conciencia. Non son ninguén entre os cantores, nin entre ilustres poetas. Eu son do povo, compañeiro, e dos que fan a historia seca. E son pra min as aldraxes dos que polo povo mexan. E son pra min as aldraxes dos que polo povo mexan. Cando nacín, meu irmão Félix só tiña 15 meses e a miña nai enfermou moito. Díxolles o médico que para que ela mellorara e puidera dormir, que o mellor que podía facer era que me levara a miña abuela e máis a miña tía José. E así o fixeron. Estuven con elas hasta os 7 anos. Así é que para min, miña avó e miña tía eran como nais. Tiñame moi mimada. Recordo a miña avoa sempre fiando na laia e facendo calcetís, pois era unha muller que sempre dormeu moi mal, como casi todos os vellos. Aos 7 anos volvín para xunto de meus pais e máis de meus irmáns. Xa empecé a escola, aprendía moi ben, pero eu botaba moito de menos a miña avoa. E como me berraran un pouco na casa, eu xa escapaba para xunto dela. Cando me ían a buscar, chorábamos as dúas e pasábamolo moi mal. Logo, naceu a miña irmá Amparo e o meu irmão Alejandro. Cada vez ia menos á escola. Un día, díxolles a profesora aos meus pais que para ir tan pouco á escola era mellor que me levaran para casa, que para que o que iba a facer na vida xa sabía abondo. E non se equivocou moito.
Deixei a escola e empecé a coidar dos meus irmáns. Por sorte, aos 17 anos, volvín á escola para conseguir o certificado de estudios primarios. Conseguino con un notable, sentíme moi ben. Despois, aos 18 anos, mandaronme aprender a coser. O que hoxe é o meu marido era daquela un amigo da familia. Díxolles aos meus pais que era bo que fora a aprender a coser, pois iso sempre me vería ben na vida. E así foi. Aos 20 anos casei e xunto co meu marido decidimos irnos os dous para a Suíza. Foi a experiencia máis mala da miña vida. Tiven que deixar o meu fillo cos seus avós. Cando xa levaba un tempo aló, quedei embarazada de María e decidín que non criaría os meus fillos separados, nin os deixaría cos avós. Pois iso foi o que me pasou a min e non é bo, e así o fixen. Volvín para criálos xuntos. Empecé a traballar limpiando o colegio e o ayuntamiento. Tuven o meu terceiro fillo, David, e continuei traballando e cuidando dos meus fillos. 4 anos máis tarde tuven a Isabel, a miña última filla. Aos 55 anos tuven unha enfermedade, a cal non me permitía seguir traballando no que estaba, e así retomei o oficio de fiar na lá. Valíame para sair daquela enfermedade, e foi como unha terapia para min. Foi un oficio heredado da miña avó, e gustaríame explicarvos o proceso da lá. Comenzamos por rapar a ovella, lavamos e secámola, escarpízase, cárdase, fíase co fuso ou coa máquina, e fanse 2 mazarocas. Xúntanse facendo un novelo e tórcese coa parafusa. Despois pásase ao sarillo para facer unha madeixa e podela teñir ou lavar. Despois ponse na debanadoira. Para facer de novo o ovillo xa se pode empezar a ganchillar, calcetar ou tecer. Dende entón, eu iba fiando na lá e confeccionando pezas especiais para as miñas fillas, para min e para algunha amistad. E así foi como cheguei a ter unha bonita exposición. De feito, agora na miña casa, preparei unha habitación onde teño un dormitorio e todas as cousas que fun facendo con lá. É como unha pequena exposición permanente para ensinar ao que queira vir visitalo. A miña tía Josefa axudoume moito nos meus principios para facer a primeira exposición, porque ela xa tiña cousas feitas con lá. Co tempo, fíxose unha asociación de artesáns e apunteime a ela. A asociación chámase Artesáns do Euro. A Xunta de Galicia editounos un libro de todos os artesáns da asociación. E foi onde nos demos a conocer e, a raíz disto, comenzamos a ir a feiras de artesanía. A todo isto pedín unha carta de artesana de fiar na lá, pero non me deron, porque está sin legislar. Deronme a de calcetar, pero eu quería e sigo querendo a de fiar na lá. Seguirei loitando hasta conseguilo. Que o poñan como oficio, eu lexislo. Eu non quero que morra. Eu xa lle enseñei o oficio á miña filla Isabel, a ver se ela seguira con el.
Comezamos coa historia, cada unha delas foi unha das partes máis complicadas, cada unha delas decidir pois máis ou menos que ia contar. Ao principio, bueno, pois comezamos facendo un pequeno resumo da súa vida, cada un iba contando pois as partes que as marcaron a súa vida, o máis importante, e dai fomos sacando pois anécdotas e historias que recordaban con maior os seus recordos. O meu vídeo vai de cando a guerra, porque eu tiña 5 anos cando estallou a guerra. Vivín unha vida malísima, porque eu e nós todos, daquela era cando a fame, cando todo. A historia de cando nacín e de pequena, que miña nai enfermou, entón levaron a vivir con miña abuela. Pois falo un pouquiño de cando era pequena, porque de cando iba á escola, porque tuve así un pequeno problema que era zurda. Foi máis ben o recordo que me quedou, porque tuve unha profesora que era un pouquiño mala, entonces pegábame nos dedos para que non escribía con a izquierda. A miña mãe era unha muller moi alegre, cantábame e máis contábame as historias todas dos seus pais. Entón, iso, tuve unha añoranza moita de conocer eses abuelos, nunca os conocí. Entón, todo aquilo que me contaba ela, pois acordoume de contar esa historia. Viñeron coas súas fotografías, fixeron así unha recopilación dos seus recordos máis importantes, centrándose cada unha nun tema concreto. Primeiro fixeron unha historia relatada co writer, co procesador de textos, e despois escanearon as fotos, elas mesmas, retocaron o que recortaron, e despois fixeron unha elección da música, gravaron a súa voz coa historia que eles habían relatado, e despois montaron todo xunto co Caden Live, e quedou así a historia de cada unha, e despois xuntamos todas as historias. Aprendía moi ben, pero eu as dúas e pasábamolo moi mal. Pero non sabedes o que perdedes. Vas a que eu non sei. Vas ali para aprender. Desde logo que para min foi unha maravilla, gustame todo. Desde que empecé hasta ahora de maravilla. Non sei, costa aprender, pero eu creo que a verdade é que eu tiña que intentar todo o mundo. Ejercito a memoria, mas ao mesmo tempo sempre aprendes algo. Saber non ocupa lugar, entonces. Por iso ben. É complexo dicir concretamente en que lles aporta as novas tecnoloxías na súa vida, pero é algo que se ve que cada día pois veñen aquí con interese a ver, pois non sei se teñen un correo novo do seu fillo, neto, irmán, ou que aparecen na mensaxería instantánea na tua casa, é dicir, sirves para relacionarse, para ter un contacto co ordenador. Moitas delas, despois dos obradoiros e demais, acaban por comunicarse coas súas veciñas ou con xente incluso de outros concellos, porque fixemos cousas con outros concellos, pois se comunican, envían fotos, as fotos dos netos, todo iso teñen no ordenador, saben como imprimilo, é dicir, é un coñecemento e aparte unha maneira de comunicarse e de crear un tejido social.